Boa tarde. Atópome diante do CEIP de Castelo de Miño, único cole que temos no concello. Vamos a acceder ás instalacións para facer unha grabación. Este é o aparcadoiro dos vehículos dos profes. Aí tendes o noso fermoso cole. E este é o patio do cole. Como podedes ver, libre totalmente, non ten nada de basura, nin entullos como están a denunciar desde o Bloque Nacionalista de Castelo de Miño. Aquí tendes un pequeno campo de baloncesto. Aquí temos un circuito de seguridade vial onde os nenos veñen a darlle clases á Guardia Civil e Protección Civil e os propios profesores para que xa desde ben cativos aprendan seguridade vial. Ben fermoso. Aquí temos un patio cuberto que acondicionamos tamén o ano pasado, que era de uralita, e lle cambiamos a chapa igual que a cuberta do cole para que haxa máis seguridade. E é onde están a xogar cando chove en días como hoxe, que hai chuvia, poden xogar aquí. Patio ben fermoso do noso cole. E agora vamos hacia a parte de atrás do cole. Aquí temos un parque exclusivo para os nenos do cole que acondicionamos e lle puxemos un teito tamén para que poidan xogar cando chove, senón no inverno moitas veces non o podían utilizar. Un pequeno areeiro hasta aquí, e aquí acábase o cole de Castelo de Miño. Aí o tendes. A partir de aquí, agora mesmo, temos un acceso que acondicionamos tamén o ano pasado. Está o pabillón municipal. Aí luce a súa nova cuberta, que cando chegamos chovía dentro, e agora que a inversión que se fixo ano pasado de 300.000 euros e arranxamos tamén os vestiarios, que tamén chovía dentro, ca súa zona dianteira. Este é o pabillón municipal de Castelo de Miño, a zona do pabillón. E aí arriba, como podedes ver, queda o cole. E agora, aquí por a parte de atrás, hai unha pista que debe levar máis de 20 anos abandonada. Desde o concello a limpamos, había unhas escaleras, aquí fixemos un acceso hacia abaixo. E alá, ao fondo de todo, como podedes comprobar, no final de todo, hai os voluminosos, que poden ser mesas, ou sillas, ou sofás, que a xente deixa onde os contenedores ou tira nos montes moi mal feito. Nós temos un convenio ca Diputación de Ourense que pasa a recoller unha vez ao mes a petición gratuita polas casas dos veciños que solicitan, que é como deben actuar e o que hai que lembrar aos veciños e non tiralo na rúa ou nos montes. E o que facemos con traballadores do Concello para que non estea dando unha mala imaxe, o recollemos e se trae para aquí hasta que ven a recollelo a Diputación. Pero non é basura, son voluminosos que están ali nunha zona fora do cole e fora do pabellón, nada ten que ver. E non, como estaban a denunciar donde BNG de Castelo de Miño falsamente, que estaban no patio do colexio, que afectaban a salubridade dos nenos e dos profesores. Falso totalmente, non vamos a permitir que estén a manipular e a terxiversar a información. Basta xa de mentiras. Aquí está o pabellón, e alá na cima de todo, a máis de 150 metros de onde está isto, está o colexio. Creo que queda a información aclarada. Moitas grazas. Boa tarde.